Gracias, presidenta. Buenos días. Señor Feijóo, no último debate do Estado da Nación, vostede recriminaballe ao señor Touriño que fora o responsable das maiores cotas de migración do noso país. E mesmo vostede, nese discurso, dicía que nunca, dende os anos 92, nunca tanta perda demográfica sufríramos en Galicia. Probablemente vostede tiña razón. Non nese discurso, senón noutro seu, vostede falaba dunha perda de 30.000 persoas que saían do noso país. Eu agora, señor Feijóo, cos datos rigurosos que dá a Administración Pública, voulle a falar do censo de poboación galega residente no estranxeiro. E voulle a falar, para non coller outros datos, da poboación activa, é dicir, falamos de 16 anos e 64 anos. Señor Feijóo, dende que vostede chega ao goberno, o seu quinquenio, había no 2009 200.031 persoas. Hoxe, señor Feijóo, hoxe, datos recentes, son 282.752. É dicir, vostede ten un saldo negativo de 51.671 persoas. Un porcentaxe do menos 22,4%, señor Feijóo. Pero non solamente este dato, que supoño que non vai a combatir, porque acaba de ser publicado, polo PERE particularmente, senón que temos outro dato máis, e é que falamos dos contratos registrados fora do noso país. E tamén llevo a falar do seu quinquenio. No seu quinquenio pasamos dunha suma total de 5 anos de 160.900 contratos que se teñen formalizado fora do noso país. Eu sei, e aí sí que o rigor que vostede pode decir, serán nunha mesma persoa distintos contratos. Pero con todo, señor Feijóo, os datos son dramáticos. 160.900 contratos formalizados fora do noso país. E sei tamén que a emigración forma parte da súa estrategia política. Tanto é así que a saída que ten vostede para combatir o paro é votar a nosa xente a emigración. E sei perfectamente que a súa estrategia se combina con este Real Decreto que a infausta ministra de Traballo, a señora Baño, publicou prácticamente hai un ano. Isto que se chamaba, como sabe vostede, o teu primer traballo EURES. Ese primer traballo EURES que consistía en darles, pagarles o billete á nosa xente nova para que saia do noso país e do conxunto do Estado. A razón de que? Pois a razón das distancias. Pagamos o billete de aquí en calquera dos Estados Unidos. Remate, por favor. A razón de 200 euros se hai unha distancia menor de 500 kilómetros e 300 se é maior. Señor Feijóo, que ten pensado vostede facer para rachar con esta sangría demográfica? Que ten pensado facer, aparte de pagarles o billete para que saian de Galicia e darles unha maleta, que foi o que vostede fixo, aos 60 mellores expedientes académicos do noso país da cidade da cultura? Por favor, contésteme e díganos algo sobre esta sangría demográfica.